A vicepresidenta de UNICEF en Galicia deu a coñecer esta mañá o proxecto que a ONG vai desenvolver en Siria ca colaboración da Deputación de Pontevedra. Se o ano pasado a axuda da institución provincial se destinou a proxectos educativos, este ano destinaránse a equipamentos vencellados ca saúde. Sobre as infraestructuras educativas e sanitarias, Gloria del Río suliñou que os ataques perpetrados en Siria diminuíron a súa calidade, ata o punto que soamente a metade dos hospitais están operativos e que unha de cada 3 escolas están destruídas ou son empregadas como refuxio, ocasionando que 2,8 millóns de nenas e nenos non poidan ir á escola. Ademais, informou sobre o contexto no que se está a desenvolver a axuda. A población de Siria leva 7 anos de sufrimento, desesperación e violencia. Só nos 2 primeiros meses deste ano morreron ou foron feridos máis de 1000 nenos e nenas. Outros foron torturados, secuestrados, vítimas de violencia sexual ou reclutados por grupos armados. Esta guerra non ten precedentes debido á súa complexidade, brutalidade e duración. As familias non teñen recursos para cubrir as necesidades básicas de comida e abrigo. Os nenos con discapacidade corren o risco de ser excluídos e esquecidos. Os ataques a instalacións médicas e educativas diezmaron a calidade dos cuidados médicos e da educación. Del Río explicou que UNICEF está a enviar material ás zonas sitiadas, distribuindo auga potable e tabletas de purificación e xabón, así como proporcionando materiais educativos, instalando espazos, reparando escolas, promovendo un programa para que a infancia poida seguir os seus estudos dende a casa, entregando roupa e mantas, tratando enfermidades, prestando apoio psicosocial e protexendo as persoas refuxiadas. Carmela Silva, pola súa banda, destacou o importante papel que está a desenvolver UNICEF para atender a infancia de todo o mundo. Porque eu creo que é unha obriga das administracións prestar axuda, non solamente ás situacións tamén da xente máis cercana, porque tamén aquí hai moitos nenos e nenas que viven na pobreza, de feito. Produto da crisis, pois hai un índice moi elevado de nenas e nenos en España, en Galicia, na provincia de Pontevedra, que viven en situacións de pobreza, pero nós non podemos quedarnos simplemente en apoiar o entorno máis cercano. Somos cidadáns do mundo, e como cidadáns do mundo temos que ter compromiso con todas as nenas e os nenos do mundo, non? A institución provincial achegará nesta ocasión 12.500 euros, dirixidos a garantir a supervivencia e desenvolvemento das nenas e nenos de Siria, asegurando o seu acceso á saúde. En concreto, a través desta achega atenderase a 10.160 persoas a través da distribución de 10.000 kits de saúde e emerxencia para que os centros de saúde brinden a atención sanitaria básica. Tamén se mercarán 2 kits pediátricos especialmente deseñados por UNICEF para atender a infancia durante un mes, e tamén kits de parteira preparados para atender partos normais, que conteñen o equipamento médico necesario e medicamentos para realizar intervencións de emerxencia a mulleres sitiadas.